Veciños de Vilaxoán mobilízanse contra a supresión da parada de autobús da zona do Freixo. Aseguran que non existe un perigo pola manobra dos vehículos, tal e como asegurou a Asociación Veciñal. Que tal? Moi boa noite. Defenden que a parada alternativa atravesando a Estrada Xeral supón moito máis perigo pros usuarios. De seguido ampliamos esta e outras informacións antes titulares. Novo accidente laboral mortal, esta vez en Padrón, na factoría Finsa. A vítima de 48 anos foi atropelado por unha pá mecánica. O Concello de Noia declarou a xornada de hoxe como día de loito oficial polo falecemento do seu veciño Antonio Barreiro, unha das vítimas do naufraxio do Argos, Georgia. O proxecto básico de rehabilitación de Santa Clara xa ten o visto bo de patrimonio. A Deputación de Pontevedra deu ademais o seguinte paso solicitando a licenza de obra no Concello. 7 empresas presentan as súas ofertas para facerse coas obras do novo centro de saúde de Vilagarcía. O proxecto conta cun orzamento de 19 millóns de euros e a intención da Xunta de Galicia é comezar os traballos a finais deste 2024. Pontevedra acolle esta fin de semana a terceira edición do Río Verbena Fest. Para os rezagados aínda quedan algúns abonos e entradas á venda. Estamos nas novas do día. Comezamos. Novo accidente laboral mortal, esta vez en Padrón, na factoría Finsa. A vítima de 48 anos era natural de Zas. Segundo informaron fontes da Axencia Galega de Emerxencias, foi atropelado por unha pá mecánica. Traballaba de camioneiro nunha empresa de transportes externa, a firma madeireira. A pesares dos esforzos realizados polos servizos sanitarios que se desprazaron ata o lugar do accidente, nada puideron facer por el, resultando falecido no punto. Ademais de urxencias sanitarias de Galicia 061, tamén participaron no operativo Garda Civil e GES de Padrón. O Concello de Noia declarou a xornada de hoxe mércores como día de loito oficial polo falecemento do seu veciño Antonio Barreiro Torea, unha das vítimas do naufraxio do Argos, Georgia, nas Illas Malvinas. Durante todo o día, as bandeiras da Casa Consistorial ondearon a media asta e cun crespón negro. Na declaración institucional emitida dende o Concello amosouse a condolencia e solidariedade co finado e coa súa familia. O posible cambio dunha parada de autobús en Vilaxoán no Concello de Vilagarcía enfada e moito os veciños. Decenas de persoas concentráronse para opoñerse a esta modificación que afecta a zona do Freixo. Aseguran que o bus para neste punto dende hai máis de 50 anos e culpan directamente a Asociación de Veciños de propiciar o cambio. O colectivo cree que as manobras do autobús neste punto non son seguras. Na zona do Freixo, en Vilaxoán, os veciños non queren nin oír falar dun cambio na localización da súa parada de autobús. Actualmente o servizo recolle os pasaxeiros na contorna da rúa Veiga do Mar, punto que aseguran se mantén dende hai máis de 50 anos. El autobús estuvo aquí 70 años, lleva aquí, ni hubo un accidente, ni cogieron a un niño, ni cogieron nada. La calle no está cerrada, como dice la Asociación de Vecinos, que pueden ir a dar la vuelta. Aquí vive muchísima gente mayor, gente nueva que vino con niños pequeños. Entonces, para venir a recoger el transporte escolar y todo, no es lo mismo aquí, que cuando pasa cualquier cosa pegas un grito y salimos cualquiera, que en la marquesina de arriba. Foi a Asociación Veciñal de Vilaxoán a que alertou dos perigos que aseguraban supoñían as manobras dos autobuses neste punto. De suprimirse esta parada, a veciñanza tería que coller o autobús atravesando a Estrada Xeral. Las personas mayores no podemos ir allá a coger el autobús, y máximo cuando llueve. A ver, que hacemos? O que non ten lógica nin pés nin cabeza que unha parada de autobús que leva aquí máis de 70 anos e que non supón ningún peligro, que ahora quere cambiar, porque aquí, subindo esta costa, non hai visibilidade, e isto sí que é un risco moi grande, tanto para as persoas maiores, como da miña edad, como a parada do transporte escolar, que hai moitos miñiños. Aí non se ve. É unha carretera general, ademais, con moito tráfico, dun sentido en outro sentido.
Entonces, hai que pensar un pouco ca cabeciña. Onte os veciños celebraron unha concentración para protestar contra este posible cambio. Unha movilización que rematou nun enfrontamento co presidente da Asociación de Veciños, Cándido Meixite. Mira, Manolo. Mira, Estamos esperando polos representantes de la Asociación de Vecinos, que fueron los que pusieron la nota de prensa diciendo que esto era un peligro y que no era viable mantener aquí lo que es la parada, cuando es mucho más peligroso tener que cruzar la carretera general, que hay un paso de peatones que no respeta a nadie y es la alternativa que plantean. Aquí hace más de 50 años que hay la parada del autobús, nunca pasó nada, y aquí lo único que pasa es que un señor que está en la directiva y vive aquí hace presión porque le molesta a él el autobús aí. Porque os veciños insisten no necesario que ter un fácil acceso a este servizo de transporte público, algo que se vería dificultado, aseguran, coa supresión desta parada. Y no entiendo que las personas que dicen que las personas mayores hay que cuidarlas, lo primero que hicieron aquí fue quitarle la banca para Villa García, con lo que cuando cobran sí o sí tienen que ir a Villa García. Supermercado, Villa García. Ferretería, Villa García. Cualquier cosa, Villa García, porque Vilaxán no tiene más que un súper y no hay nada más, y lo que necesites es un tornillo hasta una aguja de coser, tienes que ir a Villa García. Ademais da concentración, os veciños da zona iniciaron unha recollida de sinaturas que presentarán na Asociación Veciñal contra a eliminación desta parada do Freixo. O proxecto básico de rehabilitación de Santa Clara xa ten o visto bo de patrimonio. A proposta do estudo de arquitectura Nieto Sobejano recibiu luz verde do Departamento da Xunta, incorporando as modificacións solicitadas polo Goberno do Partido Popular na Deputación de Pontevedra. Este avance supón un importante paso, que se suma a outro dado polo Executivo Provincial, que xa solicitou ao Concello Pontevedrés a licenza de obra a finais do mes de xullo. A Deputación de Pontevedra dá un paso máis cara ao inicio da rehabilitación de Santa Clara. Hoxe o vicepresidente provincial anunciou unha boa nova. O proxecto básico da obra conta xa co visto bo de patrimonio. Este proceso ha sido cuidadosamente diseñado para asegurar la máxima calidad de la ejecución de una obra que es crucial para la preservación de nuestra historia y para ofrecer un espacio cultural moderno e accesible a todos. Domínguez anunciou tamén que xa se solicitou no Concello de Pontevedra o pasado 22 de xullo a licenza de obras para a rehabilitación do convento. Agora a Administración local ten 3 meses para emitir unha resposta. Una vez tengamos la licencia de obra, hay que licitar y adjudicar. Y ahí en el proceso de licitación es cuando se verá el presupuesto. Ahora mismo el presupuesto que manejamos es un presupuesto de hace 3 años en base a un estudio que da un precio por metro cuadrado. Hasta que no tengamos el proyecto definitivo no podemos hablar, y en el momento que se licite es cuando saldrá el precio definitivo. Cabe recordar que o orzamento actual supera os 21 millóns de euros e que a intención da Deputación é que os traballos comecen no 2025 e rematen a finais de 2027. Quiero agradecer desde aquí al personal de la Diputación, a Nieto Sobejano, al personal de Patrimonio y al personal del Concello de Pontevedra. Estamos trabajando todos juntos en la misma dirección con un único fin, y es que los pontevedreses tengan a su disposición lo antes posible tanto el convento como parte del museo como los jardines. De xeito paralelo, a Deputación e a firma gañadora Nieto Sobejano participaron nun proceso de negociación da oferta inicial onde se abordaron a supresión do centro arqueolóxico, o respecto aos valores históricos do recinto e a mellora do acceso dende a Praza de Barcelos. 7 empresas presentaron as súas ofertas para facerse cargo das obras do novo Centro de Saúde de Vilagarcía. O proxecto conta cun orzamento de 19 millóns de euros e a intención da Xunta de Galicia é comezar os traballos a finais deste ano 2024. As instalacións ocuparán unha superficie construída de 8.300 metros cadrados e terán forma de dobre U, xerando ademais 2 prazas abertas cara á cidade e cara aos
viarios os que dá fronte. A Avenida da Mariña e Rúa Elpidio Villaverde. O futuro edificio de 2 plantas albergará 18 consultas de medicina xeral, 17 de enfermaría, 6 de pediatría e 5 de enfermaría pediátrica. Trátase, explican dende a Xunta, de crear un espazo que facilite o traballo do persoal sanitario e procure o benestar dos usuarios que van ser atendidos. Coordinación e traballo conxunto, ideas fixas entre os corpos de seguridade de cara á celebración do Campeonato do Mundo U20 de loitas olímpicas, que se desenvolverá do 1 ao 8 de setembro en Pontevedra. Hoxe o alcalde e o subdelegado do Goberno na cidade presidiron unha nova xunta local de seguridade, na que participaron representantes da Policía Local, Policía Nacional e Garda Civil. O evento deportivo xuntará ao redor de 1.300 participantes de 88 países distintos, o tempo que coincide coa celebración da Feira Franca na súa recta final, un dos intres con máis afluencia de xente na Boa Vila. Por todo isto, na Xunta Local de Seguridade celebrada esta mañá, traballouse ao redor da idea de fixar unha coordinación total e eficaz á hora de manter a seguridade cidadá a todos os niveis e en todos os eidos posibles, poñendo en común dispositivos e operativos especiais. O alcalde da cidade destacou a experiencia de Pontevedra na organización deste tipo de eventos, polo que confía no éxito do dispositivo. O subdelegado, pola súa banda, manifestou a total disposición a colaborar para garantir a seguridade. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. Ribeira suma novas praias para cans. Na actualidade son xa 5 os areais habilitados con acceso a mascotas. A de Couso, activa dende o pasado ano, incorporanse agora 4 novas calas. Na Gaboteira e na zona de Insuela, en Palmeira, emprazadas entre Punta Guiuncho e a Pedra da Igrexa dos Mouros. A estas últimas poderá acudirse con mascotas durante todo o ano con horario ilimitado. Pola contra, nas de Couso e a Gaboteira permitirase a presenza de cans con horario limitado. Será de 8 da tarde a 11 da mañá do día seguinte. Este verán non ten parada en Pontevedra e a programación continúa na cidade na fin de semana co Río Verbena Fest. Venres e sábado a cidade converterase en un referente na programación musical estatal, cunha intensa e interesante proposta de concertos na explanada exterior do recinto feiral, que agarda congregar a 9.000 persoas. Escóllese un pouco esta última semana de agosto, porque é un pouco a transición que nos queda aí entre as festas da Peregrina, a Feria Franca, aproveitando un pouco a afluencia de xente que temos en Pontevedra, que isto é impresionante. Conseguir que Viva Suecia, Lori Meyers, Amaral, Dani Fernández, Mikel Erenchun, Vico Nebulosa, todos os artistas pequenos e tal, poden confluir xa a finais do verán todos xuntos en Pontevedra, pois é un traballo que, bueno, pois xa estamos a traballar no ano 2025, non? E traballamos con esa previsión, pero a previsión pódese facer porque realmente temos o apoio do público, dos patrocinadores privados, aos caras lle quero agradecer moito, e sobre todo as institucións públicas. Hai algúns grupos que non actúan en festivais ou en concertos gratuitos, polo tanto, era unha oferta que nos faltaba. E neste sentido quero darlle os parabéns aos organizadores. A 2 días do inicio, entradas diarias e abonos están a piques de esgotarse. Dende a organización destacan o carácter universal do festival, apostando por un cartel que convence, din, a diferentes xeracións e con prezos moi competitivos, grazas ao apoio dos patrocinadores e das administracións. Ademais dos concertos que se desenvolverán no recinto do festival, xa están en marcha as sesións verbeneiras, que son concertos gratuitos que se desenvolverán na Praza Méndez Núñez en pleno centro da cidade. O capítulo da Orde da Ameixa estreou este ano localización. A cita celebrouse no Pazo da Golpelleira, en Vilagarcía, despois da ruptura entre a directiva dos parquistas de Carril e a confraría. O que non cambiou foi a esencia do acto, no que se nomearon as novas donas e cabaleiros que xa son membros da Orde. Falar de Ameixa é falar de Carril. É un selo da vosa identidade, é un selo inconfundible de Galicia, aquí e fora de Galicia. Unha xoia que nos conquista polo seu sabor,
que impulsa a economía do noso territorio e, por suposto, a un turismo vencellado á gastronomía. Que máis podemos pedir deste produto estrela? Pero se podemos disfrutar cada día deste manxar nas nosas mesas é gracias ao voso traballo de parquistas. Celebrar o traballo que se leva feito durante moito tempo para potenciar a mecha de Carril. O dicía o presentador e o dicía moi ben. Hai características do territorio, a paisaxe, o clima, a topografía, que fan que unha zona sexa diferente da outra. Se España é un microcontinente, Galicia é un microcontinente tamén en si mesmo. As características da ría de Arousa son diferentes ás características da ría de Ribadeo ou da ría de Vigo. E aí está o acerto, e aí está a clave de asociar pois un produto que por as súas características climáticas, xeográficas, permite que aí se dé mellor que en ningún sitio. Non hai mellores ameixas no mundo que as ameixas de Carril. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, exerceu como gran mestre. En canto a conselleira de Vivenda, María Martínez, e Milagros Señoráns, da Confraria dos Viños Rías Baixas, foron as novas donas que vestiron por primeira vez a súa capa. En canto o cabaleiro, nomeouse a Juan Andrés Pérez, capitán marítimo de Vila García. Ademais, nomeouse a Carlos Romero, parquista xoven, a Santiago Fernández, parquista de honra, e a ameixa de prata foi pro Pazo da Golpelleira. En canto a ameixa de ouro, recaeu nos mozos de Arousa. Ademais do acto da orde, o evento completouse cun show cooking en directo con degustación da ameixa de Carril a cargo de Miguel Mosteiro e cunha comida no propio Pazo. Organizado polo Club Sotavento e a Federación Galega de Actividades Subacuáticas en colaboración co Concello, chega a Ribeira unha nova edición do Campeonato de Fotografía de Peixes en apnea. A actividade levarase a cabo este vindeiro sábado na praia de Río Azor, en Palmeira, dende as 10:30 da mañá a 1:30. A praia de Río Azor en Palmeira será escenario este vindeiro sábado da terceira edición do Campeonato de Fotografía de Peixes en apnea. A actividade organizada polo Club Sotavento e a Federación Galega de Actividades Subacuáticas conta coa colaboración do Concello. É un torneo para mozos e mozas menores de 16 anos. Quixemos dar continuidade a este torneo porque xa é a terceira edición. Como decía antes, pois que é unha actividade lúdico-deportiva que se desenvolve no medio mariño. E desde o Concello pois queremos promover todas as actividades deportivas que sexan ligadas ao mar. Unha actividade que se disfruta en familia, que promove a aprendizaxe do submarinismo en apnea. Facémola na praia de Río Azor, xa que fai uns anos, no 2017, fixemos aí un campeonato nacional absoluto. Vimos que era unha zona pois moi tranquila, onde había moitísima biodiversidade e moitísima cantidade de peixes diferentes. Entonces parécenos un sitio ideal pois para que os cativos empecen pois a meterse na auga e a coñecer eses fondos. Na proba dirixida a menores de 16 anos está prevista a participación duns 20 rapaces. Non terá un afán competitivo, senón o que se busca é dar a coñecer e visualizar a biodiversidade da nosa costa, tratando de concienciar os cativos na necesidade de coidar e preservar o noso medio. Eu creo que é a única maneira de que aprendan ao mesmo tempo a respetar o que temos debaixo do mar, que ao final pois é moi fácil sempre ir tirando lixo por aí adiante, pero bueno, cando sabemos o que temos debaixo, pois eu creo que sempre é máis fácil pois coidalo e telo en conta. Para máis información e inscricións, os interesados poden contactar coa organización a través do correo electrónico clubsotavento@gmail.com. Falámoslles agora de natación. A praia de Carragueiros acollerá este sábado a 7ª edición da travesía nado Illa da Bensa. A proba, na que tomarán parte uns 170 nadadores, sumando todas as categorías, está organizada polo Club de Natación Boiro. Este sábado, a partir das 9 da mañá, disputarase na praia de Carragueiros unha nova edición, e xa van 7 da travesía nado Illa de Bensa, organizada polo Club Natación de Boiro. A proba está incluída tamén no Circuito Galego de Augas Abertas, que ademais vai ser a sexta etapa do Circuito Galego Arzúa-Ulloa de Augas Abertas, que
que quedará solo unha proba máis para finalizalo, que sería a etapa final do circuito. Pechadas xa as inscripcións, na proba participarán uns 170 nadadores que competirán en 3 categorías, con distancias acordes a cada unha das idades. Na travesía contamos con 170 deportistas de diferentes categorías, que se dividirán en 3 probas diferentes, a de 200 que xa para menores e máis adaptada, a travesía de 1000 para alevín infantil adaptada e máis popular, e a travesía de 3500 que xa que forma parte do circuito galego para a categoría élite e máster. Para poder desenvolver esta proba, o club conta co patrocinio de varias empresas, entre elas o Grupo Gealsa, de onde destacaron a importancia dos valores que o deporte aporta nas distintas etapas da vida. Sobre todo por lo que el deporte nos aporta en todas las fases de nuestra vida, compañerismo, educación, formación en valores tanto deportivos como personales, además de ayudarnos a construir una sociedad más diversa, plural y solidaria. Desearle de nuestra parte los mayores éxitos a todos los participantes e implicados en llevar a cabo esta prueba y que disfruten del fantástico paraje natural que tenemos en Barbanza y en este caso en Boiro, siendo siempre responsables con nuestro entorno. Tamén colabora na súa organización o Concello. Desde as 9 da mañán hasta as 12, 1 da tarde, van a disfrutar dun precioso espacio natural que é a Praia de Cargueiros, repito, e a Illa da Bensa, e, bueno, nun entorno inmellorable para disfrutar dun día de deporte, en este caso de natación. O edil de Deportes, Marcos Fajardo, aproveitou tamén o acto para facer un recoñecemento aos éxitos do club nestes últimos anos, poñendo como exemplo do bo facer en materia deportiva. Ata aquí chegou a edición deste mércores das Novas do Día. O repaso da actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.